Somos Adrián e Andrea. e imos falar sobre YouTube, unha aplicación que todos coñecemos, unha web de almacenamento de vídeos. Primeiro de todo, falaremos da nosa privacidade ao usar esta aplicación. Pódense mostrar datos sensibles como o teu correo, a tua ubicación ou datos dos teus familiares, entre outros. YouTube e empresas asociadas poden rastrear a túa actividade para así amosarche anuncios personalizados e isto pode revelar os teus intereses, hábitos e rutinas. Para continuar, trataremos os riscos económicos, tanto da persoa creadora como das persoas consumidoras. As persoas creadoras de contido poden ter outros traballos e outros ingresos a parte de YouTube, pero se isto non é así, os ingresos por monetización poden levar a unha inestabilidade económica. Ademais, nesta app podes facerte membro pagando, o que levaría a perdas económicas. O seguinte punto que trataremos será o acceso a contido inapropiado. Persoas de pouca idade poden acceder a imaxes con linguaxe inapropiado, violencia, política ou mensaxes de odio. Por último, queremos resaltar que se non contamos con un uso consciente desta aplicación pode nos levar a crear dependencia, Idealización de personaxes e difusión de noticias falsas.